Outro día fixemos unha actividade de poesía fotosintética polo Día do Libro e por se cha perdiches, deixámosche aquí un fragmento. Creo que ti dixeches a palabra chave, que é asombro. Para mí, esta é a palabra chave. O asombro por todo aquilo que está alrededor noso, non? O asombro por a natureza, por nós mesmos, por a capacidade de asombrarnos e a pescura da unha explicación do mundo. A unha bolsa plástica de 20 litros e sentirme incorporea e diminuta, exposta e multiplicada á luz fluorescente no subsolo do Instituto de Investigacións Mariñas de Bouzas. A miña casa sería deste xeito un medio extraño, pero a vez ideal, un espazo amniótico e deseñado pro meu desfrute. Medraría o paio despreocupada, allea ao colapso mundial, os xenocidios, a libre autorregulación do mercado inmobiliario e a privatización da saúde, e a da linfa tamén. Queremos darlle as gracias a Nuria Vil e a José Luis Garrido por ser capaces de unir a ciencia e a arte e regalarnos un bo momento. E tamén agradecervos a vos por vir.